Sopraban novos aires para a música galega. Soaban novas voces que coa música reivindicaban novos tempos para a durmiñada Galaecia. A voz dos poetas e dos cantautores fixeron soír por riba dos silencios impostos. Voces ceides, a nova canción galega, loitaron por, como escribiu anos despois un ilustre xornalista galego, Fernando Ónega, para un discurso do presidente do goberno, facer normal o que xa era normal a nivel de rúa. O galeguista Castelao, coa súa fermosa canción Lela, escrita para a obra de teatro Os vellos non deben namorarse, os poemas de Álvaro Cunqueiro e a súa pomba dourada, ou a máis humilde flor do toxo, fixeron do galego o mellor e máis doce instrumento de comunicación.